Ademais dos actos centrais celebrados en Vigo, nos que se inclúe tamén un concerto a cargo de diversas unidades de música militares, son moitas as localidades que acollerán actividades conmemorativas desta efeméride que se celebra o 30 de maio, festividade de San Fernando. Unha delas é a Pobra, que acollerá un concerto da Unidade de Música do Cuartel Xeral do Mando de Apoio á Manobra o sábado 6 de xuño. Desde hace 3 años estamos tratando de sacar estas actividades complementarias del Día de las Fuerzas Armadas, también del Día de la Fiesta Nacional en el mes de octubre, fuera de lo que es la capital de la provincia, llevándola a pueblos que tengan, bueno, pues un mínimo de infraestructuras y puedan tener un auditorio en condiciones. En la provincia de La Coruña hemos estado ya en Boiro, hemos estado en el Concello do Pino, en Arca, y por tercera vez salimos de lo que es La Coruña y venimos a este Concello da Pobra do Caramiñal. Máis de 30 músicos subirán ao escenario para interpretar un variado repertorio composto non só por marchas militares, senón tamén por outras pezas dos máis variados estilos como o jazz. Tocan cualquier pieza civil o militar de cualquier autor que se lo propongan. Esos 10 años de formación, que se dice pronto, hacen que sean músicos profesionales de primer orden y que les permita pues, desarrollar, interpretar cualquier tipo de tema, por difícil que este pueda parecer. Dende o Concello convidan a cidadanía a chegarse a disfrutar desta oportunidade que permitirá coñecer máis de preto o talento destes músicos cunha extensa formación e unha ampla traxectoria de máis dunha década. Trátase dunha actuación, como xa dixo o Teniente Coronel, enmarcada na celebración do Día das Forzas Armadas deste ano 2026. É a primeira vez, penso, non sei, ao mellor moi para atrás, igual xa se celebrou o Día das Forzas Armadas, desde logo aquí na Pobra, a min hasta onde me consta é a primeira vez que se vai a celebrar este día na nosa localidade. Espero que poda continuar esta colaboración en outros anos, porque nos estamos encantados de poder acoller este tipo de eventos. O concerto está programado para as 8 da tarde e a apertura de portas será media hora antes. A entrada será de balde ata completar aforo.